O Concello de Ribeira vén de reinaugurar o seu centro de interpretación, un espazo renovado que aposta por facer o patrimonio e a historia do municipio máis accesible e innovador. O Centro de Interpretación de San Roque volveu a abrir as súas portas, esta vez convertido nun espazo que aposta pola accesibilidade e a innovación, orientado á mellora de experiencia de veciños e turistas. Incorporáronse novas instalacións e unha sinalética adaptada, garantindo que todas as persoas, sen importar as súas condicións, poidan desfrutar das súas instalacións. O centro tamén mellorou a súa accesibilidade, actualizando as cubertas e engadindo novos contidos digitais, permitindo aos nenos interactuar dunha maneira moderna e dinámica. Os contidos están dispoñibles tanto en galego como en castelán, facendo o centro máis inclusivo e accesible para todos. Hoxe estamos aquí para inaugurar o Centro de Interpretación, reinaugurar o Centro de Interpretación do Parque Periurbano de Ribeira, un centro no que se tuvo en conta totalmente a accesibilidade, nova sinalética que se colocou tendo en conta o braille, así como, eliminaronse humidades, cambiáronse cubertas, puxáronse contidos de tipo digital para que os nenos podan comunicarse e aprender de outra forma máis actual e naqueles teñen un vínculo maior a como se viña facendo, pois era unha sala estática que non había ningún tipo de capacidade para mover se non era traendo algún tipo de elemento externo. Un dos elementos destacados é un panel informativo na entrada, que permite aos visitantes obter información adicional a través de códigos QR. Este panel tamén está pensado en relevo para que as persoas con discapacidade visual poidan acceder á información de forma autónoma. Na entrada hai un panel informativo respecto ao que é o turismo, no que se atopa un QR que se escanea pódese escoitar calquera persona que teña necesidade de obter máis información ou quera saber máis. O panel está pensado en relieve para que as persoas que teñan necesidades especiais tamén podan facer uso del e ver dunha forma distinta. Este centro non só serve de punto de información, senón que tamén alberga exposicións itinerantes que cambiarán ao longo do ano. A nova sala de exposicións permite coñecer a evolución histórica de Ribeira, amosando fotografías antiguas que destacan momentos clave de desenvolvemento do municipio nos últimos 60 anos. Actualmente hai unha pequena exposición de fotografías antiguas do noso concello, no que se pode ver a evolución de Ribeira, no que podemos disfrutar de fotos como esta de Bandourrío, na que se pode obter unha visión da evolución de Ribeira, que tamén se empregaban por parte dos técnicos de turismo cando facían as actividades e os roteiros durante o verán cos turistas que tuveron moi boa acollida. Permite ter unha visión do que é o noso concello e da evolución que tuvo, pois Ribeira mudou moito nos últimos 60 anos. O centro estará aberto de luns a venres en horario de 10:30 a 2 da tarde e de 5 a 7 da tarde. Pola súa banda, o fin de semana permanecerá pechado. Dende o Concello animan a veciños e turistas a achegarse a este novo pulmón de Ribeira, que servirá de lugar de encontro e coñecemento e que se converte nunha das maiores atraccións turísticas e culturais do municipio. Invito a todos os veciños que teñan interés a acercarse, formar parte do que vai a ser este pulmón dentro de Ribeira que é o Parque Periurbano e que ademais nos viñan demandando todos os veciños. O proxecto foi unha das demandas máis repetidas polos veciños, que a través das enquisas realizadas solicitaron a renovación e mellora destas instalacións. O Centro de Interpretación será unha nova referencia para o municipio.